Hola? Hai alguén aí? Non hai ninguén, non podemos empezar a gala. Hai alguén aí? Señoras e señores, damas e cabaleiros, recibide cun... Que pasa? Para! A ti quen és? Para! Hola! Eu son o Brouto Tune e vou a ganar o concurso porque teño autotune e radio ten. Vou-vos dedicar a miña primeira canción, meu hit, bros. Atentos, vai empezar, chámase Quen anda aí? Quen anda aí? Pero... Bueno, e ti... Vamos a ver. Pero ti quen carajo eres? Quen carajo eres? Bueno, agora que recompoñemos a compostura, agora sí, recibide cun grande aplauso o condutor desta gala final do Nova Nicra, Iván Touris. Ai, menos mal que hai xente. Bueno, que tal, como estades? Estades emocionados e emocionados? Quen carajo era ese que saleu aí, por favor? Eu. No, a min collarme e meterme no ballo, non escoitases un portazo. Mi madrilla, que apuro. Bueno, agora sí, xente de Negreira, redores, graciñas por estar nesta segunda gala Nova Nicra. Un aplauso grande para vos. Hoxe imos ter un concurso moi competido. Temos 5 propostas musicais, cada unha do seu pai e a súa nai, e temos un xurado que decidirá cal das propostas levará os premios que temos en xogo. Pero xa lles dixen antes de empezar que disfrutaran do momento, que é para o que estamos aquí. Así que, sin máis dilación, vamos a comezar o show. A primeira banda que vai actuar son Xiramores. Quen son Xiramores? Son Daniela e Aroa. Daniela vai cantar, Aroa vai cantar e tocar a guitarra. E veñen dende Compostela. Fan cancións propias, cun son próximo ao pop. É canción de autor. Pero falando de cousas cotiás e de sentimentos, de emocións, vadelo ver, ou vadelo escoitar, máis ben. Porque é dende un punto de vista sinxelo e directo. Teñen 2 cancións publicadas. La culpa e La niña que un día fui. Pero levan tempo querendo sacar algo en galego e hoxe, aquí en primicia para vos, van a tocar Chora, nena, chora, Xiramores. Hola, somos Xiramores e, bueno, iba a presentar, pero como xa nos presentaron, pois imos cantar unha canción que se chama Chora, nena, chora e esperamos que vos guste moito. Podo quitar, deixa no meu peito con ganas de pelexar. Que chora, nena, chora, nunca deixou de chorar. Que chora, nena, chora, nunca deixou de chorar. Tristes esmabullados quedaron no noso fogar, recordos esbozados que non me deixan marchar. Que chora, nena, chora, nunca deixou de chorar. Que chora, nena, chora, nunca deixou de chorar.
chora, nunca deixou de chorar. E chora, nena, chora, nunca deixou de chorar. Tristes esmagullados quedaron no noso fogar, recordos esbozados que non me deixan marchar. Chora, nena, chora, nunca deixou de chorar. Chora, nena, chora, nunca deixou de chorar. Teo baleira por dentro, recheo ca miña verdade. A calma chega lenta, xa non sento soidade. Chora, nena, chora, nunca deixou de chorar. Chora, nena, chora, nunca deixou de chorar. Cando me vexas contenta, non penses que che mentine. Cando me vexas contenta, non penses que che mentine. Se me ves contenta, non penses que foi por ti. Se me ves contenta, non penses que foi por ti. Se me ves contenta, non penses que foi por ti. Gracias. Xira amores, señoras e señores. E agora, mentras se preparan os nosos próximos musicazos, vamos facer un experimento, porque, se non o sabíades, ibilla de saber música e magia en directo. Sabíadelo? Pois agora xa o sabedes. Vamos a facer un experimento. Mientras eles se preparan, vamos a coller aquí esta bolsa, donde teño un que? Unha vaca e unha rá. A vaca é o Novanicra, porque é feiraco. A rá eu quero cantar, porque nós somos mellores. A que sí? Pois o quero cantar e a vaca de feiraco estaban os dous xuntos. Eu aquí teño unha bolsa que ten, que? Que ten a bolsa? Efectivamente. E teño aquí un sobre, que ten o sobre. Vamos a ver. A ver se vamos aberto. Efectivamente, que ten o sobre? Nada. A cousa é moi sencilla. Vou meter a rá e a vaca na bolsa. Sí? Teño a rá e a vaca na bolsa. Entonces, agora o seguinte vai ser sacar a rá, non, a vaca. Sacamos a vaca. Sacamos a vaca e metémola dentro do sobre. Así, para dentro. Entonces, agora que teño na man? O sobre. E que hai aquí? Perfecto. Que hai aquí dentro? E que hai aquí dentro? Perfecto. Pois agora facemos así, mira. 1, 2, 3 e dicías todos cabacín, cabazán, polo que pode pasar. 1, 2, 3. E mira, facemos así. E agora aquí veu a rá do quero cantar e aquí quedou a vaca do Novanicra. Isto é o comezo, é unha tontería, pero vai ir a máis, prométolo. Agora imos con nosos seguintes artistas que trouxeron unha boa recua de público e con bandeiras e todo, o sea que isto, sí, que se vexan as bandeiras, que se vexan. Isto se o chega a xulgar o público xa sabíamos que engañaban, pero hai un xurado, entonces é o que hai. Tentáculo Rock, son de Ames. Son 4 rapaces de 11 anos. 3 deles xa se conocen desde a escola unitaria da Igrexa de Ortoño, onde comezaron a compartir as temperas inquedanzas artísticas, chegando a sorprender o público coas primeiras interpretacións do Trío R en canta celebración escolar participasen. Foi no 2025 coa integración dun novo membro cando o trío muda a Tentáculo Rock. Son finalistas tamén do certame Quero Cantar, dai a rá, que ten a súa final mañá domingo, o sea que teñen un fin de semana de xira que, cuidado. Eles son Carlos,
Leo, Lois e Martiño. E hoxe vanos tocar Vou a 120. Un aplauso grande. Como estamos, Negreira? Somos Tentáculo Rock e imos tocar Boa 120. Tengo que frear, boa 100. Por 120, tengo que frear, por 120. Por 120, tengo que frear, boa 100. Teño que chegar, pero non sei o que facer. Podía chegar tarde ou perder o carné. Por 120, tengo que frear, por 120. Por 120, tengo que frear, boa 100. Por 120, tengo que frear, por 120. Por 120, tengo que frear, boa 100. Cando saín da autoestrada, tiña que frear. O máximo era 20, estaba alucinar. ¿Cómo es? Por 120, tengo que frear, por 120. Por 120, tengo que frear, boa 100. Por 120, tengo que frear, por 120. Por 120, tengo que frear, boa 100. Vou pola autoestrada, teño que chegar. O máximo era 100, teño que frear. ¡Vamos, Negreira! O 120, teño que frear, boa 120. Boa 120, teño que frear, boa. ¡Vamos, alto! Boa 120, teño que frear, boa 120. Boa 120, teño que frear, 1, 2, 3, boa 120, teño que frear, boa 120. Boa 120, teño que frear, boa 100. Boa 120, tengo que frear, boa 120. Boa 120, tengo que frear, boa 100. Tengo que frear, tengo que frear, tengo que frear. Tengo que frear, tengo que frear, tengo que frear. Tengo que frear, tengo que frear, tengo que frear. Tengo que frear, tengo que frear, tengo que frear. Gracias. Gracias. Bueno, que se armó aquí Tentáculo Rock, por favor. Madre mía. A que armaron estes rapaces aquí ahora mesmo. Que? Solo a segunda banda. Mi madriña do Carmen, o que armaron aquí estes. E agora ven o parvo do mago a facer aquí un gilipullero. Bueno, vamos a facer, mentre están aquí colocando, vamos a sacar a dúas personas que queiran xogar comigo. Queres queren xogar? A ver. A ver, ti. Yo que soy del Barça. Eu son do Celta, por se te sirve de información. Vale, xa teño a dúas personas. Vale, teño a dúas.
Xa. Mira. Como te chamas? Aloia, e ti? Nico, un aplauso para Aloia, Nico. Vale, vamos facer unha cousa. Aloia e Nico, poñedemos aquí, un aquí e outro aquí, ao meu lado. E a cousa é sencilla. Isto xa o fixe un ano pasado, funciona que te caes. Aloia, vas meter a man e vas coller o primeiro que haxa aí e lle enseñas a xente, vale? Veña. Aí, perfecto. Que é iso? Un pano de que cor? E dixo perfectamente en galego. Un aplauso. Mete o pano amarelo aí e, Nico, ti tens que facer o mismo. Coller o pano amarelo. Veña, Nico. Aí, adentro. Espera. Nico. Era un pano amarelo. Vale, mira, vai te enseñar. Aloia, colle o pano amarelo. Sí? Ti díxelo, non? Vale, perfecto, Nico. Estamos preparados. Colle o pano amarelo. Isto non é amarelo. Vale, non. Nico está nervioso a primeira vez que te subimos ao escenario, non? Claro, é normal. Aloia, ti seguro tes cara de que xa subiche máis veces. A ver, colle o pano amarelo. Limpe os mocos a Nico que o veixo a dar. Limpe os mocos. Limpe o seu, non te preocupes. Velo? Amarelo, non? Sí? Ahora sí, Nico vai sacar o pano amarelo e vai recibir un grande aplauso. E aplaudir un ti igual, porque realmente aquí o que hai é un pano amarelo. Pero bueno, Aloia vai te ensinar unha vez máis a sacalo. Saca aí. A ver. Pero que fixeche, rapaz. Bueno, por da igual. Aloia e Nico, un aplauso para eles. Xa podes baixar. Bueno, pois agora seguimos co concurso e agora veñen Emma e Candela. Emma, piano e voz, e Candela, voz. Desde moi novas, inda que vamos a ver o que nos sorprende, pero desde moi novas crean as súas propias cancións, nas que transforman as súas inquedanzas, emocións e vivencias en música auténtica. Formadas desde pequena na Escola Municipal de Ames, un aplauso para ti. Foi ali onde comenzaron a desenvolver o seu propio estilo e a súa creatividade e a paixón por compoñer e interpretar. No ano 2025 acadaron un importante recoñecemento ao gañar o certame Quero Cantar da Deputación da Coruña, e Canción Preto de Ti. Actualmente continúan traballando na creación de novas cancións, explorando sons, historias e emocións, e demostrando en cada tema o seu talento e a capacidade para conectar ca súa xeración. A súa canción chámase Preciso o meu tempo, Emma e Candela. Pois, hola a todo o mundo, nós somos Emma e Candela e imos tocar Preciso o meu tempo. Un fallo meu, perdón. Non sei se me queres ou se só faz de broma. Lo único que penso é se son distintas todas. Fazme dubidar se é suficiente ser mi mesma. Intento esquecerte, non sei da miña cabeza. Sempre estou pensando nunha forma de olvidarte.
Supoño que é difícil asimilalo ás veces. Querer non é doado, aínda máis se non che quere. Como pode estar con alguén novo de repente, se nin sequera saes todavía da miña mente? Oh, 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 oh. Por iso preciso o meu tempo, aclaro sentimentos. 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 Emma e Candela. Buah, chaval. Eu estou vendo a calidade que hai aquí agora mesmo, estou flipando. De verdade que o vai ter super complicado o xurao. Pero está no pasando vai e vos estades acompañando, así que moitas grazas, vale? Bien. Vamos a xogar outro pouco, vamos a ver. Vou a necesitar, por exemplo, ti. Como te chamas? Valentina, sube ao escenario, por favor. Valentina, aquí hai un sobre que vou deixar encima da mesa, vale? Vedes que pon o sobre? Que pon o sobre? Enseña que pon o sobre. Non sei. Vale, Valentina, vamos a facer unha adiviñación. Ahora vamos a facer como un concurso de música. Sí? Mola, che, os concursos de música. A mí tamén. Aquí hai 3 DVDs. Barallaos, por favor. Así, baralla como queiras. Que tal? Que é iso que tes na camiseta? Pouco chaco? Bueno, estáche gustando a Nova Negra, non? Barallache branco. Vale, agora mira, dos 3, ponnos aquí na mesa. No, ponnos aquí. E agora vamos a facer unha cousa. Ti toca un. Ese. Este é para o público. Por favor, vostede. Sí, a que vai beber? Vostede vai ser a representante do público neste concurso. Sí, non sabe nada. Vai non facer moi ben. Vale, e agora cóllete un e dábame outro. Así, perfecto. Sí? Moi ben. Entón, agora, por favor, como se chama? Elvira, suba comigo, por favor. Vaya, Elvira, que xa verá como va. Aí está. Aí está. Elvira, vostede é a representante do público. Entón vamos a ver que hai no seu DVD, vale? Vamos a abrir. E, ni máis ni menos, que as guerreiras K-pop. A bailar. Esta é a decisión do público. Agora toca a decisión de... Eras? Valentina. Valentina, a ver que hai... Na que ti decidiches coller para ti. La morocha. Alguien saque a bailar a la morocha que se muere de ganas. No puede hacer todo el campeón, quiero que juegue la banda. Que alguien saque a bailar a la morocha que se muere de ganas. Moi ben, moi ben. Buah, o concurso está totalmente aberto. E queda unha carátula de CD que foi a que me dixeste ben. E ten a tataraboa. A miña tataraboa estaría contenta
decidimos, non? E se vos digo que os concursos, menos este, están todos amallados, xa se sabe o que vai a pasar. Porque, mirade, ti cal tiñas? As guerreiras capó. Ti cal tiñas? La morocha. E aquí pon Tataraboa. Vou abrir o sobre. Está pechado? Estou no abrindo? E vou ler o que pon no sobre. Hai algo escrito. E pon, atendede, eu terei a Tataraboa, ti terás la morocha, e o público vai ter a das guerreiras capó. Un aplauso grande para Elvira e Valentina. Graciñas. Graciñas. Buah, chaval. Pero que fan magia, tío. É unha maravilla. E agora quen vai facer magia no escenario é o noso seguinte concursante. Ele, Jorge Santiago. Jorge Pereira Santiago é un rapaz de 14 anos nacido en Pontevedra e que actualmente estudia no IES Mestre Landín de Marín. Dende moi novo, mostra moito interese pola música e dende que ela foi compoñendo as súas cancións. Toca a guitarra e o piano e dende os 10 anos gustaríalle nun futuro poder dedicarse á música. Soubo do Nova Nicra, dende Marín, polas redes sociais, así que o tema que hoxe nos trae titúlase Benvida a casa. Jorge Santiago. Boas noites, Negreira. Hoxe vou presentar este tema titulado Benvida a casa, que escribín despois de moito tempo sen ter ideas. Pois esta é unha canción que fala da miña terra. Espero que vos guste. Eu veño da foliada, da pandereta da gaita. Veño da nosa muñeira, que é tradición da terra meiga. Veño donde din que nunca sai o sol, veño donde din que perdimos nosos dous. E non me extraña nada, son desta paisaxe de alta montaña. Eu non me quero afastar, e se voume un día que se sabrá voltar. Aquí onde non se ve o fin do mar, onde os camiños conducen ao mesmo lugar, onde din que habelas ailas, eu supoño que en ti as terás que atopar. Levo un par de horas pelexando co reloxo, para que xa paso o tempo, para que voltes connosco. Benvida a casa, sei que ti xa estás cansa de tanto andar e andar e non encontrar nada igual a nosa praia. Benvida a casa, sei que botabas en falta sentir toda esta calma, ainda que compare miña terra, eu sei que non hai outra como ela. Veño de todas as bateas da miña ría, dos grandes imperios das redes de mariscal. Veño das gorzas baleiras, esas que non paran de gritar por unha identidade que ninguén vai poder roubar. Eu estou namorado do silencio que trae a marea, a mí xa non me quere falar. Está triste por tantos barcos vencidos na loita de navegar. Eu tamén sigo enamorado dos teus dous olliños cheos de morriña, cando ti estás lonxe do fogar. Benvida a casa, sei que ti xa estás cansa de tanto andar e andar e non encontrar nada igual a nosa praia. Benvida a casa, sei que botabas en falta sentir toda esta calma, ainda que compare miña terra, eu sei que non hai outra como ela. Veño dun acento do que nunca repíntome, que espero que non se perda co paso do tempo. Veño da xente que nunca deixoume atrás, que agora fuxe encarar a cidade a ver que lle ocorre ao noso rural.
todos olvidaron las historias que hay detrás. Pero eu quédome, quedo, pero eu quédome, quedo. Ven vida a casa, sé que ti xa estás cansa de tanto andar e andar e non encontrar nada igual na nosa praia. Ven vida a casa, sé que botabas en falta sentir toda esta calma, ainda que compare miña terra, eu sei que non hai outra como ela. Ven vida a casa, sei que ti xa estás cansa de tanto andar e andar e non encontrar nada igual a esta praia. Ven vida a casa, sei que botabas en falta sentir toda esta calma, ainda que comparen esta terra, non vai haber outra como ela. Gracias. Jorge Santiago desde Marín, señoras e señores. Eu estou flipando, de verdade. Vos ten en conta de que esta xente compuxo estes temas hoxe para aquí, O sea que o meritazo é tremendo. Tremendo. Bueno, vamos a preparar ahora para as seguintes e vamos a xogar. Vamos a xogar. A ver, a quen saco a xogar agora? No, mira, aí hai unhas... Aí, sí, ti. Unha chica, sí, ti. Por favor. Un aplauso, creo que se chama Marisa, din aí, non? Marisa, a que isto non nos esperabas? Claro, isto son todas sorpresas. Un aplauso para Marisa. Bueno, vou contar unha cousa. Mira, Marisa vai a saber o que é isto rapidamente. Marisa, que é isto? Unha copa. E isto? Aí está, un vaso de chupito, un aplauso, que sabe o que é o vaso de chupito. Bueno, Marisa, vouche dar unha moneda, vale? O sea, unha moneda de 20 céntimos. Vela? Sí, vos vedela, non? Porque é imaginaria. Ou vos pensades que eu saco monedas aquí como se fuera un mago? Moneda de 20 céntimos. Doucha na man. E ora o reto é o seguinte, eu vou poñer o vaso do chupito e ti vas ter que meter a moneda imaginaria no vaso do chupito, velo fácil. Pero se lle poño a copa por riba, serás capaz. Ela di que si, mal será. Bueno, vamos vedelo de aí, vou non poñer un pouco máis alto. A ver, vamos facer, teño aquí, trouxen xa a propósito as barallas, ahora está máis alto. Védelo, non? Ahora sí, non? Védelo ben. Ti velo ben? Vale, dá 2 pasos para atrás, que é moi fácil. Un máis. Moi ben. Entón, agora consiste en... Eu vou dicir que animes a Marisa. Marisa. E cando faja así, parades. Pero en seco. E farei así a Marisa, e tirará, e meterá a moneda de 20 céntimos no vaso de chupito. Vale? Preparada? Veña, a animar. Marisa. Marisa, con menos forza, tía. Claro, a ver, trátase de, sabes, así como en básquet. Aí está, toma, aí estamos. Veña, outra vez. Casi. Non, a culpa foi miña, porque non dixo a palabra máxica. Claro, eu teño que dicir cabacín, cabazán, e cando dicirche tira, vale. Vale, ahora moito máis forte, vale? Animamos a Marisa moito máis forte, porque ahora vai meter. Cabacín, cabazán.
e Marisa meteu os 20 céntimos dentro do vaso chupito. Un aplauso grande. Bueno, eu xa vos dixen que estou ir de pouco a máis. Vamos coas seguintes, vale? Que a seguinte. Esta é unha solista, chámase Adriana Vigo, e ven de Ames, ten 11 anos. Desde moi pequena sorprendeu a xente que a súa soltura cantando, e va de ver agora. Aos 7 anos gañou o concurso Canta con Ames, na categoría infantil, e que a levou a cantar ni máis ni menos que a orquesta. Vale, bien, estades preparados. En a celebración das prebadas do Concello de Ames. Posteriormente participou en programas da TVG como Luar. Dixeronme aí que me parecía galloso, non sei en que, pero bueno. Quen anda aí ou xuntos? No ano 2025, con tan só 9 anos, dá o salto a unha televisión nacional participando ni máis ni menos que na Voz Kids de Antena 3. Combinou durante estes anos a aprendizaxe musical coa guitarra e piano. É esta a primeira vez que interpreta unha composición propia a guitarra e voz, inspirada nunha historia de amor que acontece no traxecto do Camiño a Santiago, recreando un momento especial ao seu paso pola vida de Negreira. O tema titúlase Un só día. Adriana Vigo. Trouxo o meu camiño, reteño os bicos que me deches debaixo do arco do cotón, reteño as verbas pronunciadas nunha lingua mal falada, reteño agarimos na miña pel tatuada. Cada vez que me miras cústame confiar. A choiva non sabe calar.
son Ávila. Como tanto se pode querer a que nunca volva a ver. Como tanto se pode chorar sen unha vago a derramar. Cada vez que me miras cóstame respirar. O vento tráeme novas de ti, non sei en quen confiar. A choiva non sabe calar, afógame ao pensar. Outra noite sen dormir e ti tan lonxe de min. Moitísimas gracias. Viva Liñaio! Adriana Vigo. Bueno, eu teño os pelos de punta, védelos. Claro, claro. Ah, mira, hai xente aí arriba, hola. Oh, pero, hai moito máis xente que pensaba. Que tal? Mal, non? Non, mal, vou por dicir que non vai pasar mal agora. Porque as actuacións xa están, eran as 5 que había concurso, e agora vou empezar a chamar un por un a quen o vai pasar mal de verdade agora. Vou ir anunciando a Narci Rodríguez. E mentras ven, vamos contar que é un cantante, multiinstrumentista e didacta, titulado en canto moderno e con amplia experiencia como mestre de canto. Estudou técnica vocal con grandes nomes como Tom Burke, Robert Susuma, Bob Stolock, e participou en máis de 25 discos na súa dilatada carreira e xirou por toda España, Portugal, Brasil e Alemania. Como solista publica en 2014 Bossa Nova e co seu consagrado da trío, que xa ten 5 traballos no mercado. Ademais, é mestre de canto na Escola Municipal de Música de Negreira. Un aplauso para ela. Bueno, Narci. E agora ven, está aí, Patricia Iglesias. Patricia Iglesias é música e vocalista, ademais de creadora escénica onde fusiona música, danza e pedagogía. Formou parte de xiras de varias orquestas como... de xiras internacionais con Musas del Son e con Roy Casal. E foi voz principal de varias orquestas como Canadá, Compostela, Marimba e Los Players, e con formación clásica en La Habana. E a súa proposta une corpo, emoción e música. Patricia Iglesias. E agora ven un profe tamén, que eu conocí xa fai moito tempo, nunha orquesta que se chamaban Os Modernos, pero ele é un tío bastante contemporáneo. Alonso Caxade, titulado en Magisterio na USC, con especialidade en Educación Musical, Infantil e Primaria, con posgraduado de especialización en Música Tradicional Galega na USC, estudou acordeón no Conservatorio Profesional de Música de Pontevedra. Como músico creou diferentes grupos e colaborou con distintas formacións musicais, teatrais, combinando diversos estilos, tradicional, folk, pop, rock, jazz, etc. Sendo o máis relevante o seu propio proxecto persoal, Caxade, co que publicou 3 discos. Conta con diferentes premios entre os que destacan Premio da Música Xove, e facedes wow! Premio Opinión ao Mellor Artista, Premio Martín Codas da Música, ou os premios María Casares a mellor música original e esta semana tamén o logrado ao mellor espazo sonoro. Caxade foi o representante galego no Festival de Linguas Minorizadas Sums Europe. Aí tedes a Caxade. E agora, antes de que se metan aí adentro, quen quere decir o mal que vades a pasar aí dentro?
Quen quere falar? Creo que o vamos a pasar moi mal, non? Pensábamos que iba a ser isto moito máis fácil, moito máis simple. A verdade é que dá gusto ver tanto talento, sobre todo en xente tan nova. Creo que nos chamou a atención eso de xente tan nova que está creando, que está facendo música, a pesar da consideración que teñen as ensinanzas artísticas en xeral, concretamente a música, no currículo escolar, tanto de infantil, primaria, secundaria, non falemos máis alá xa, que sempre parece que é unha cousiña que está aí á marxe, e vedes que hai moitísimo talento na comarca, no país, así que vai ser un placer pasalo mal deliberando. Nada, eu quero sempre sinalar unha cousa neste tipo de eventos, de concursos, que realmente é que dá igual o gañador, o feito de achegarse aquí, o feito de ensaiar con máis tesón, non o feito de atreverse, realmente son todas gañadoras. Así que vamos a darle un forte aplauso a todas, porque aquí gañou todo o mundo, aquí xa gañaron. Bueno, pois solo vos teño que pedir unha cousa, que vos metades no backstage e tocan agora 15 minutos de dureza. Un aplauso para eles, que van a pasar mal, pero nas súas mans está. Bueno, e mentras o xurado delibera, aquí había unha sorpresa. E a sorpresa era unha actuación especial. E quen sabe quen son as Saloumiña? A ver, hai xente que sabe quen son as Saloumiña. As Saloumiña son 10 rapazas do bar do Valcala de entre 14 e 18 anos que se xuntan polo seu amor musical a música tradicional. Fórmanse na Escola Municipal de Pandeireta de Negreira e levan desde o ano 2024 sendo xa habituais en moitos eventos e celebracións desta contorna. Son o presente e o futuro da nosa música tradicional. Saloumiñas! Corazón
Fortísimo aplauso para Saloumiña. Veña forte! Bueno, tócame falar un pouquiño, porque eu son membro da Asociación Gazafellos do Val, que somos os que levamos a cabo un pouquiño esta loucura. Facémola sempre dende o cariño, dende os poucos recursos que temos. Primeiro, darvos as grazas a todos, a todas por vir, porque isto, sin un público como vos non é o mismo. Un forte aplauso para vos! Solo quero un minutinho para agradecer a todo o mundo, porque hai moita xente que está traballando aquí desde novembro, xente que chamamos, sempre pedimos moitos favores para ter estas cousas. En primeiro lugar, moitísimas grazas ao Concello por seguir apostando por este segundo certame, que a verdade é que nos deron moitas facilidades. Moitísimas grazas a Marcos, da Cultura, porque sempre está aí, nos facilita moitísimo todo. Moitas grazas a Diego Ieito, que enredamos aí a última hora para facernos o sonido e foi fantástico. Moitísimas grazas a Dani Rojo, de Barodrón, que fai unhas fotos e uns vídeos tremendísimos que despois veredes. Forte aplauso tamén para él. Non sei se me queda alguén. A Saloumiña, por suposto, por favor. Que son aí o Power Barcalés. Non vos dixen quen somos. Nós somos unha pequena asociación que se chama Gazafellos do Val. Temos un pequeno local aquí en Negreira. Damos clases de guitarra, damos clases de música para a rapazada. Facemos distintos actos culturais, como presentacións de libros, pequenos concertos, exposicións. Así que tamén aproveito... Gracias. Aproveito que estades aquí por se alguén lle interesa, pois, o mellor, pois, facer unha expo, presentar un libro, que cultura por aquí sabemos que hai, vamos. Hai que destapala, como intentamos facer con este pequeno certame, non? Vou dar paso a xente do Concello que nos fale aquí un poquinho, xa que tivemos a sorte de que viñeran ata aquí. Non sei quen vai subir do Concello. Forte aplauso, por favor. Bueno, moi boa tarde a todos e a todos. Óscar, isto ten que ser como galloso. Aí abaixo. Sí, como galloso. Bueno, pois eu, darche as gracias, Óscar. Creo que xa dixeches máis ou menos os agradecementos para todos os colaboradores que fan posible pois que este certame, este segundo certame de Nova Nicra, pois se poida levar a cabo. Lóxicamente o Concello, como non pode ser de outra maneira, pois temos que apoiar este tipo de iniciativas. Fai un ano, cando viñeches polo meu despacho a propoñerme, pois eu creo que é algo moi importante, sobre todo porque non deixa de ser un escaparate para estes artistas, como acabades de ver, que os se presentaron aquí, pois as súas cancións, a súa forma, o seu estilo musical, non? E que, lóxicamente, pois se llo puseron moi difícil a ese xurado, que seguramente o van facer moi ben, simplemente, pois, para distinguir destes 5 finalistas, non entre gañadores e perdedores. Gañadores son todos, como moi ben decía Narci, porque o estar aquí xa é unha oportunidade, sobre todo, para gañar, para aprender, para saltar a un escenario e poder desenrolar o que máis lle gusta neste caso, que é facer música, cantar e disfrutar sobre todo, non? E, lóxicamente, cando Óscar veo o meu despacho, pois lle dixen que sí, que me parecía unha iniciativa moi boa, pois para dar visibilidade a esa xente nova que empeza, pois que nun futuro, que non pode decir o mellor, que sexa unha estrela da música, non? E que nacera, pois, nun certame en Negreira. Así que, por tanto, ese aplauso, último aplauso que vou a pedir eu é para Gazafellos do Val, para Óscar e Miguel, que está ali atrás, que xunto con Diego, con Marcos, con a Loumiña, pois fan posible que este certame se leve a cabo, independentemente de quen sexa ahora os premiados ou os agasallados con eses premios que dende o Concello, máis dende a asociación, pois poñemos a súa disposición para que distingan eso. Tamén me queda unha persoa
da cal non se falou, que é un presentador moi majo, non mago, moi majo, non mago, para o cal pido un forte aplauso. Para o majo Cabacín, non o mago Cabacín. Gracias por acompañarnos e por facer posible pois que este certame, este segundo certame, pois se poida levar a cabo aquí en Negreira, vale? Así que nada, moitísimas gracias a todos. Esperamos esa deliberación do xurado, difícil deliberación. Os estou tranquilo, porque non me van botar a mí a culpa de nada, o sea... Espera aquí, buscamos algo, Sí. A salida temos o libro de reclamacións abaixo. Vale, bien. Pois nada, o dito, moitísimas gracias a todos por asistir, sorte, parabéns aos que saian distinguidos deste certame. Bueno, decinte aos tentáculo, que, por favor, ali pola barquiña non vaiades a 120, está limitado a 80, de paso que vaiades pa Ames, cuidado ali, vale? Terás que chamar ao xurado. Chamo eu. Queres que chame eu? Ten máis alero que mí. A ver, maxia, non sei, pero o que hubo aí dentro, casi se tiran, hai gusanitos aí, tirábanse, sabes, non sabían que decidir. Pedimos que pasen, por favor, Narci Rodríguez, Patricia Iglesias e Alonso Casade. Chicos, chica, todos vosos. Bueno, pois que sudada, non? Que botamos aí, parecía que... Eu pensaba que 15 minutos que era unha cousa así moi rápida, que íbamos así tal, que íbamos a ser moi rápido, pero ao final foi unhas decisións e unhas emocións, porque tampouco é que a decisión sexa tan trascendental e tan importante, non? Porque vimos así bandas, vimos propostas que desde, pois, Xiramores, por exemplo, pois unha proposta de ver un dúo outra vez, non? Equilibrado, un dúo con moita maestría e moita solvencia a hora de presentar un tema propio, repito, propio, non cousas copiadas, que estamos moito neses tempos, non? De facer as cousas para facer un vídeo para TikTok, sino composicións propias, con moito equilibrio. Despois, pois, vimos, por exemplo, a Jorge, non? Unha gran capacidade de mostrarnos outra vez o poderío dos compositores, dos songwriters, do poder da palabra, non? E, bueno, así todas. ¿Qué nos puedes decir por aquí, Patricia? Nada, bueno, ya me conoces algunos. Soy Patricia, perdonar mi gallego, perdonar o meu galego, que é jastrapo cubano, pero, bueno, o primeiro que teño que decir é que gustoume moitísimo o feito de que estén aquí no escenario, dándolo todo, con canciones propias, con tanta valentía, y ahora ya me voy para el castellano, de aquella manera, y porque me pongo nerviosa, es normal, es que estos chicos a mí me han puesto la piel de gallina. A ver, falou galego cubano, claro. Me han puesto la piel de gallina, sí señor, estos peques y estos chavales también que han venido ya con un poquito más de trayectoria, pero con ese poner el corazón en lo que están haciendo, y es muy importante hoy por hoy, ¿verdad? Poner el alma en lo que se hace. Paso micro aquí. O jefe. Sí, pois efectivamente, como dicían as compañeiras e compañeiro, pois difícil decisión, e bueno, complementando o que estaba dicindo Narci, non, con Jorge Santiago, pois vimos pois un novo estilo de canción de autor que moita forza, moito camiño que queda compañeiro por diante, experimenta, explora, que 5 propostas maravillosas, xa comentamos de Xiramores, comentamos de Jorge Santiago, Tentáculo Rock, unha bandaza de garaxe, viva o rock and roll, viva o rock, e sobre todo unha cousa fora da música, que este é un concurso musical, pero viva a xente que en vez de andar jatillando no móvil se xuntan 4 colegas para facer unha cousa tan bonita e tan amorosa como é a música, non? Iso é unha maravilla. Fagades o que fagades,
xa tedes o éxito conseguido, non? Continuamos, Narci. Quédanos por facer unha valoración de Emma Candela e de Adriana Vigo. Emma Candela un dúo... Pois a verdade é que Emma e Candela, non? Pois ver como a converxencia das voces máis modernas converxendo coas composicións propias, co bo facer do piano, coas armonías vocais, non? E despois tamén con Lady Vigo, non? Con ese poderío vocal, ese himno, non? Esa capacidade de conectar co público, non? A verdade é que tremendo escaparate que se veo aquí de propostas que realmente nos emocionaron moitísimo polo feito de que parece que a veces xa non estamos no tempo diso. Así que, antes do fallo, me gustaría darle un fortísimo aplauso a todos e a todas que se subiron aquí hoxe connosco. Hoxe temos que facer de xurado que non é nada fácil, xa o estades vendo, por eso quixemos facer unha valoración antes de dicir o 3, 2, 1. Facer unha valoración de estilos tan distintos, de propostas tan diferentes, tan orixinais, idades, calidades técnicas, cariño que lle poñedes a paixón á música, pois é difícil. Que digamos 3, 2, 1 ou 4, 5 é unha opinión moi persoal, moi particular nosa, que non cambie o voso cariño que tedes pola música, nin a paixón que lle poñades e ese amor para o futuro, e sabedes que tamén hai que xulgar pois, o que sucede hoxe aquí no palco e 3 persoas que temos o noso criterio que será peor ou malo, non o sabemos. Así que, forza e longa vida á música. Bueno, e agora chegou o momento final. Ainda non, que ainda queda un truco meu máis. Pero, para vos é moi importante saber quen leva os premios, non? Eu teño aquí unha chuleta. Home, non vou ter eu. Bueno, todas as propostas, xa escoitastes, foron moi boas. É un concurso. Solo hai 3 que levan premio. E o terceiro premio de 150 euros na gala final do segundo Nova Nicra é para Tentáculo Rock. ¡Qué maravilla! ¿Nos queréis decir algo? A ver, dinos. ¿Cómo que no? Aquí o cantante, veña. Moitas grazas. Moitísimas grazas. Vale. Espérate. Moitas grazas ao xurado por... A verdade é que todos os que... Hubo moita competencia en este moita calidade, a verdade. E a nos gustanos moito pois, ensaiar, que ensaiamos cada xoves. E, bueno, ao final o premio podía ser para calquera. E moitas gracias. Gracias a vosotros, chicos. Muchísimas gracias. Sí, no, espera, aquí porque hai photo finish. Bueno, segundo premio do Nova Nicra, que é gravar o seu tema nun estudio profesional para Emma e Candela.
Espera, que esqueceuselles o trofeo. Vinde pa diante. A ver, e vos non dicides nada? A ver, claro, no, ya agarro yo. Por favor, decirnos algo, veniros un momentito hasta aquí adiante, unhas palabras. Vale. Pois, jolín, que sí que houve moita competencia e aparte foi bastante divertido escoitar dende alá como toda a xente cantaba aquí. Foi unha experiencia máis bastante guai e molounos moito. Eso vale un aplauso. Bueno, a ver, é que unos discursos non son moi boa, pero darlle non era boa a este participantes, que é verdade que fixeron todo genial e nos encantou. Tamén ao xurado, porque sabemos que foi todo moi complicado. E bueno, gracias por todo, en fin. Gracias a vosotras. Bueno, e ahora estades esperando a saber quen gañou o Nova Nigra, non? Sabedes que quen gaña o Nova Nigra ten que volver a actuar outra vez a facer o tema. Entón, optan ao primeiro premio do segundo Nova Nigra. Eleva un videoclip e a grabación do tema nun estudio profesional. Adriana Vigo. A ver, moitas gracias a todos por vir. Non teño palabras, de verdade. Gracias. Teño que dar as gracias a todas aquelas persoas pois que me apoyaron desde o comezo, aos meus pais, aos meus tíos, a miña familia, aos meus amigos e tamén dar as gracias ao Concello e aos organizadores como Óscar e Miguel. Non teño palabras. Gracias. E, por suposto, eles teñen o seu premio, o seu aplauso e o seu recoñecimento, pero tamén o merecen o resto dos concursantes. Por favor, Jorge e Xiramores ao escenario. Sí. Meréceno tamén, porque tamén deron o seu aquí no escenario. Moitos parabéns, rapaces. Moitos parabéns. Bueno, pois eu quero dar moitas grazas a toda a xente que forma isto, enhoraboa a todos os meus compañeiros e sobre todo grazas á miña xente a que sempre estuvo aí apoiándome dende o comezo e a seguir. Moitas grazas. Bueno, moitas gracias tamén a todos. Falta a miña compañeira porque se tivo que ir, pero bueno, enhoraboa aos tres gañadores, pero tamén a Jorge, que o fixo genial, e nada, que estamos, bueno, non está a miña compañeira, pero en voz das dúas estamos moi contentas de estar aquí, e grazas a todos. E agora damos un paso para diante porque ese señor vai querer sacarnos unha foto. Así que, vinde para diante, vos sodes os protagonistas. Un aplauso grande. E de pa backstage, eu vou con vos, porque agora van preparar o escenario, eu vou salir con algo máis, vale? Mentras preparan, e a ver que pasa.
Sí. Óscar. Vou preparar as cousas, salgo ahora para aí. Teño que dicir para facer tempo logo. Non vou marchar, Non marchedes porque neste caso, a gañadora, neste caso Adri Vigo, vai repetir a canción. Entonces, dádenos un minutiño aí para facer os cambios. E máis para que Iván nos faga unha maravilla. A ver, que me vai caer todo. No, deixa. Iso te cheio? No. Mira, vamos poñer un pouco por un lado, vale? Sí, así nos montamos. Para atrás, porque ela vai ir no medio aí, non? Exactamente. Vale. Ai, que vejo voy. Mi madriña do Carmen, bueno. Xa está, estou listo. Estou preparado. Nací preparado. Bueno, vou a necesitar dúas personas do público. Yo, no, porque esta vez van ser adultos. Necesito xente que escriba ben. Sí. A ver, vamos a ver, por exemplo. Ti. A ver, a chica esta detrás do home que se peina como a min. Como te chamas? Mariluz. Non me fajas este feo, Mariluz, que vas a parecer moi radiante aquí ao meu lado, Mariluz. Ai, Mariluz. Mariluz, ilumínanos. Mariluz, mira, temos que elegir a outra persona. Entón, mira. No, mira, ese señor que está aí, que está como rezando, mira, ese que está como rezando. Aquí, pase para aquí. Está como rezando, temos a la luz y el rezo. O sea, vamos a convertir esto nun... A ver, dígalle vostede ao público como se chama. Bruno e Mariluz. Isto dá como para un dúo de música, verdad? Bueno, Bruno e Mariluz, vinde para aquí. Os dous, vamos explicar a mecánica deste xogo. Que me acabo de petar eso. A mecánica deste xogo é moi fácil. Eu vou vos dar unha tarxeta a cada un do Bruxo Cabacín, que é este daqui. Entón, nesa tarxeta, cada un de vós vou vos dar un boli e vades escribir unha palabra en mayúsculas en grande, para que se ocupe toda a tarxeta. Sí? Na tarxeta vai haber unha cara donde non se pode escribir e outra na que sí. Escribiredes na que sí, porque senón non se vai ver nada. É o único que tedes que facer. Cada vez, cando teñas escrita a palabra, a que ti queiras, pegas aquí e das o bole a Bruno. Bruno vai facer o mismo, vai escribir, e cando acabes, eu irei che buscar o boli. Vale? Tédelo claro? Bien, agora faltan as tarjetas, non? Vale, vamos a sacar as tarjetas, que sempre as levo na carteira, Entonces, vamos a sacar as tarjetas... No, é unha carteira, Vale, levo as tarjetas... A ver, normalmente... Ponse que arde isto, No, mira, hai un detector de fumes, pero non, hai tarjetas. Mira, unha para Mariluz e outra para Bruno. Entón, agora que queda? O móvil. Claro, o móvil. Vale, vos aí, porque eu non vos podo ver o que escribides. Poñedevos xuntos. Bien, vamos a ver. Déixame ver que teño por aquí. Aquí está o boli. Bien, e aquí está... Mariluz. Pero Mariluz todo xunto, Luz, como queres? Mariluz todo xunto, veña. Mariluz. E Bruno. Mariluz. No, Mariluz no, Mariluz. Mariluz. E Bruno, sí? Bien. O boli. Mariluz, escribe o que che pete. E despois tapa, que non o vexa ninguén. E Bruno, ti fai o mismo. Vale. Vamos a ver. Molaba poñer música ahora, pero non temos presupuesto para tanto. É o que hai. Vamos a ver.
Mola, me encanta. Cédelas, escribiste. Caralho, puxo se dura a música, chaval. Ei. There is too much space, training up and breaks. Why don't you just pick up the phone? And it crystal clear. Bueno, Negreira, Mariluz escribeu que lle do a Hanna. Bruno escribeu que lle do a Hanna. Que escribeu Mariluz? Que? Di. Xadrez, chaval. Mariluz, non me fagas isto. Xadrez. Bruno, axúdame, arréglalo. Aturuxo. Xadrez, cousas que se nos ocurren normalmente. Así porque sí. Xadrez aturuxo. Ai, mi madre, porque se quería estes. Vale, Negreira. A de 3 vamos a facer a palmada. E decimos Nova, Nicra. Maravilloso. Porque sabedes que cando hai música, cando hai xente que se presta, Mariluz dixo xadrez e Bruno dixo aturuxo. Bueno, pois sin máis, graciñas a Marcos, a Diego, a todo o equipo, a Miguel, a Óscar por esta pedazo gala. Agora vades disfrutar de novo con Adriana Vigo. Que te trouxo o meu camiño. Reteño os bicos que me deches debaixo do arco do cotón. Reteño as verbas pronunciadas nunha lingua mal falada. Reteño agarimos na miña pel tatuada. Cada vez que me miras non sei en quen confiar. A choiva non sabe calar, afógame o pensar. Outra noite sen dormir e ti tan lonxe de mí. Promesas de amor eterno escorrentadas polo vento. Compartimos unha canción a piques de rematar. Bailamos unha promesa sen nome. Deixaches a tua voz vivindo en min. As palabras
sei en quen confiar. A choiva non sabe calar, afógame o pensar. Outra noite sen dormir e ti tan lonxe de min. Xa te vira, eu a ti xa te quería. Alma de paso no meu corazón, alma de paso na vila. Como tanto se pode querer a que nunca volva a ver. Como tanto se pode chorar sen unha vago a derramar. Cada vez que me miras, cústame respirar. O vento tráeme novas de ti, non sei en quen confiar. A choiva non sabe calar, afógame o pensar. Outra noite sen dormir e ti tan lonxe de min. Adriana Vigo. Ah, sí. Bueno, e ata aquí o Nova Nicra. Graciñas por estar hoxe aquí con nós disfrutando da música en estado puro. Moitísimas grazas.